Os fungos, eses organismos esquecidos e descoñecidos, mais atópanse ao noso redor en moitos lugares. Algúns deles producen cogomelos, que podemos atopar con certa frecuencia. Pero, que sabemos deles? Como os podemos coñecer mellor? A través da investigación, podemos atopar diferentes aplicacións dos fungos para o noso día a día, xa sexan medicamentos, novos materiais ou produtos agroalimentarios. Ademais, os cogomelos son un recurso moi importante no sector forestal que non está a ser aproveitado e cuxa explotación favorece a limpeza do monte. No territorio galego, o monte ocupa o 70% da superficie e unha parte atópase en estado de abandono, supondo un risco considerable fronte aos lumes. A investigación permite o asesoramento para que a comunidade galega poida paliar este problema e sacar un beneficio económico e ecolóxico ao mesmo tempo. Por outra banda, para dar a coñecer estes organismos é importante a formación e a divulgación sobre eles. As conferencias, obradoiros e cursos, así como materiais didácticos para cativos e os que non o son tanto, son unha boa ferramenta que nos axudan a transmitir a importancia dos fungos no ecosistema. A pesar da tendencia a esquecerse deles e só pensar en plantas e animais cando se fala de seres vivos, sen os fungos non se podería completar o ciclo da materia orgánica, posto que, xunto con outros microorganismos, son os recicladores da natureza. Coñecer os fungos é o primeiro paso para aprender a respectalos e valoralos. Por iso, estudar mellor e dar a coñecer estes organismos é o obxectivo de Micogalicia Plantae.